foi así que pasou. Ninguén sabe nada porque ninguén nada viu. Chegou o veciño. Cando son entre amigos, anda sempre amigos. Certo! Que din que deixaches por morto. Santi Branco. Con muchísimas ganas estamos ya de ver esta película, A Esmorga, de Ignacio Vilar, que si en estos tiempos se habla tanto de tridentes, que si James Rodríguez con también Gareth Bale y Cristiano Ronaldo, que si Messi, que si también Luis Suárez y Neymar, el tridente de Ignacio Vilar que nos va a presentar en los cines tampoco está nada mal, con Carra Lejalde, con Miguel de Lira y con Antonio Durán Morris. Muchas ganas que tenemos de ver A Esmorga, esta adaptación dun dos nosos directores, Ignacio Vilar, que tal? Moi boas tardes. Hola, boa tarde. E un dos nosos mellores actores, Antonio Durán Morris, que tal? Moi boas. Moitas gracias, moi boas. De tridente tamén estamos ben, director, non está nada mal. Sí, a verdade que sí. Para mí foi unir encontrar esos actores para esos tres grandes personaxes da Esmorga de Eduardo Blanco Amor foi para mí un das dificultades máis grandes desta película. Pero o resultado, a verdade é que recomendo ver esta película porque van a quedar impresionados da gran como Morris, Miguel, Carra encarnan a ese Bocas, a ese Milomes e a ese Cibrán. Aquí está Milomes, aquí está un dos protagonistas que nos va a sorprender na Esmorga. Como foi meterse no papel, Morris, de Milomes? Foi moi complicado. Eu o defino como un parto difícil, pero unha filla moi querida esta película. E foi complicado porque, bueno, o primeiro que consegui o obxectivo é que eu creo, con toda a modestia que deu coa elección deses tres actores. E nós os tres nunca traballáramos xuntos, pero houve algo moi positivo que foi cousa que se facía fai tempo, que nos juntamos 15 días, 2 semanas enteiras antes, os tres encima dunha mesa e el. Sin outro ánimo que retocar o guión, máis que retocar o guión, facelo noso e encontrar esa atmósfera necesaria para como iban sonando os personaxes. E iso foi divertido, houve discusións, houve risas, non houve llantos, pero houve de todo. E todo mezclado nun sitio no que estábamos vivindo día e noite que non te podías abstraer do que era a película. E eu creo que cando empezamos a rodar era como xa unha familia que se coñecía completamente e entón unhas reaccións dos personaxes axudaban para outras e... Sí, eso é que esta película, non é un protagonista, son tres. Sí. En esa elección era fundamental que a relación do trío, sabes? Porque están 24 horas, ademais. Sí, esas 24 horas. Non só 24 horas, sino rodando 3 meses. O sea, casi sin un día de descanso, os tres sempre en plano, non? Eso... Pero moitísimo traballo de director e tamén de actores. Falaba Ignacio precisamente, Morris, desas longas sesións de traballo e ademais é unha das poucas persoas que alegrouse das cicloxénesis explosivas, para gravar con fidelidade, con esa ambientación que tanto caracteriza Ignacio Vilar, claro. Benditas cicloxénesis, non? A verdade, pero moitísimo traballo aí. Unha das cousas máis difíciles no cine é conseguir esa atmósfera que marca Eduardo na súa novela, non? Que é o frío, a choiva, que incide para o destino dos tres personaxes, non? E tivemos sorte, eu creo, sempre dicíamos que esas cicloxénesis foron porque Eduardo, que cando escribiu a novela, dicía, teñen que haber eso para cando roden estos, creo que nos axudou. Pero rodar así, Morris, ten que ser moi duro, non? Eso é duro, pero e tan duro que é que nunha secuencia en concreto eu tuve unha pleuritis, porque aparte das cicloxénesis, aquí veña unha empresa de Madrid que ríete das cicloxénesis. Nos mandaban chuvia, desa que me decía Carra, que este tipo de chuvia, saberás, che doe o cerebro. Efectivamente, tuve que meter a cabeza debaixo das burgas para que me reaccionara, e tuve... Pero hai unha cousa que eu creo que nos axudou muitísimo, que foi ese traballo onde non retocábamos realmente. Tiñamos un obxectivo que era decir as menos palabras posibles para que se entendese moito máis do que estaba escrito nesa versión que Ignacio facía da Esmorga para o cine.
Entón, o que realmente traballamos neses 15 días foron os silencios, todo o que era superfluo quitamos, todo o que non axudaba, sobraba, e así quedou unha película onde os silencios son enormes, pero si hai acción dramática, e logo que nos axudou os tres actores moitísimo a entender como eran un personaxe para o outro, porque aquí non é un conflicto exactamente entre os tres, Claro. sino que son tres conflictos individuales consigo mismo mezclados en todas as secuencias, con ese conflicto xeral que é a convivencia desos tres personaxes, pero os tres teñen un mundo interno pois apabullante e complicadísimo como para analizalo durante moito tempo. En total, que ese traballo nos serviu moitísimo para iso, por iso digo que psicolóxicamente para min ainda foi máis duro que o feito da auga e todo eso, que os actores, aínda que suframos, e a min me lastima que me este chovendo e que pases frío, pero el ten razón, é dicir, os accidentes externos, cando son necesarios, te axudan a entrar na situación. Sen dúbida, esa tamén obsesión do director que enamorounos en Prado Longo das paisaxes, enamorounos tamén das paisaxes e da ambientación, dese rigor, non, que moitísimas veces no cine non hai, é obsesivo en Ignacio Vilar atopar precisamente esa ambientación, esas localizacións para as súas películas e para as súas historias, en este caso correcto de localizar algo que coñeces moi ben en Ourense e de Blanco Amor, nada máis e nada menos. Sí, a verdade é que respetamos as localizacións que marca a novela, o sea, toda a ruta que recomendo aos espectadores que vayan por Ourense, que é fermosísimo. De feito, o domingo despois do festival, o domingo que o 16, a unha hai un percorrido con un especialista que mestura ahora xa Ruta de Esmorga, novela, e Ruta de Esmorga, película, non? Que respetamos moitísimo esa ruta porque, bueno, Ourense ten a sorte de conservar moi ben toda a zona antiga, non? E despois tuvemos que localizar en exteriores e construir, por exemplo, un decorado moi importante que é unha casa de citas dos anos 50 que non existen, non? Entonces, pero eso conseguimos durante 3 meses que hubo de traballo dar autenticidade a ese decorado. Non parece un plato, parece incluso nos dixeron moitos que viron a película xa de que onde está esa casa de citas, o sea, polo ben que traballou arte. En esta película tivemos unha sorte porque todo o equipo técnico e artístico, o sea, fixo un traballo excepcional. Que eso é moi importante, e falabas antes de empezar esta entrevista, 4 meses para topar un pazo. Esa 40 pazos. Obsesión, non? Para topar ese pazo que ten que sair, que ten que aparecer. 4 meses. 4 meses, 40 pazos, pero hai un pazo que é o Pazo de Tor, que recomendo visitarlo, porque ademais é agora é Museo da Diputación de Lugo, está en Monforte. Pazo de Tor ten página web. E cando descubrín ese pazo, porque é un percorrido por unha familia aristocrática galega dende o século XIV ata agora. E o deixaron todas as camas e tal, están eli. Cando iba camiñando por as habitacións, os cuartos, pensei en Eduardo debeu vir antes a este pazo antes de escribir a novela, porque estaba todo como describe a novela, increíble. O galego de Carrelejalde tiña vos mestres, Morris? Sí, bueno, o equipo de dirección e producción xa lle puxeran unha lingüista en Barcelona, despois tiña outro lingüista aquí. Sí, eu incluso antes de rodar lle pegaron a chamada dicindo, oye, non te preocupes, porque eso é moi complicado. Carra foi un actor moi valente, porque a mí mesmo me ofreceron unha vez rodar en Cataluña en catalán e non tiña moito texto e dixen que non, que prefería que me doblasen, pero non, porque traballar nun idioma que non é o teu é moi duro, porque non tes estás a un 30% da interpretación, porque se non estés moi fixado, pero Carra o fixo realmente ben, pero había realmente moitas dificultades, é dicir, había moitos atrancos nesta película que salvar para que rematase en bo porto e se foron salvando todos, pero realmente eu lle aplaudo a actitude
e a valentía que tuvo Carra enfrentándose ao idioma e a un personaxe tan de aquí. Sí, Únicamente, claro. ás veces nos decíamos, non te deixes levar polo galego, pola musicalidade, porque podes ablandar. É o único consello que lle dábamos, porque para alguén que é de fora, sabes que o galego é moi musical, e entón, dito a veces, pois te pode levar, pero fenomenal. Director, a ver, como foi aparte... esa evolución do Carra Lejalde galego, Mira, a galeguización de Carra. Pero aparte conseguiu o acento de Ourense. Sí, eso link que comentabas ti, non? Sí. É un actor excepcional, non? Empapouse, depois tamén tuvo moita axuda de Morris e de Miguel. Eu creo que a xente que está vendo a película, por exemplo, un catedrático galego dixo-me outro día que, pero Carra é galego, non? Digo, no. Eso. Bueno, é un bo piropo para o equipo, sen dúbida. E outro aspecto, profesor de galego e profesor de... Eu creo que eso merece un aplauso para él e tamén o merece para Ignacio pola honradez, porque eu que levo moitos anos nesto, pois moitas veces cando te encontras unha figura ou alguén que é coñecido, que é un valor de produción importante, pois a veces de produción e desde dirección se valora e se di, no, pero bueno, isto con tal de non pisar as súas frases, que as frases deste despois as doblen, pero aquí a min eso non me gusta e aquí realmente a voz e a interpretación é todo unha persona e era a única solución que lo fixera en galego. Claro, falamos dun tridente espectacular, eso tamén notase, director, cando teñen que facer esceas de esmorga, estar de festa rachada, bebendo, e teñen que facer esas interpretacións. Actores da importancia de Morris, de Miguel de Lira, de Carra, permiten tamén facer ese traballo nas diferentes fases que un pasa na esmorga, non? Sí, mira, unha das cousas máis difíciles da esmorga é porque son 24 horas bebendo sin parar, non? Claro. Aguardente, viño. E o máis difícil no cine non rodamos cronolóxicamente, rodamos unha secuencia mellor que está pro final, despois ao principio, manter ese grado de alcohol en cada secuencia. Eso foi dificilísimo. E tamén contamos con Hermel Morales, que é un profesor da escola aquí de SAC, de teatro. O sea, ves a película e ves cronolóxicamente como vai influindo o alcohol en cada momento dos personaxes, non? Eso foi un traballo. Porque Hermel é curioso, é a primeira vez que coñezo unha persona así, porque el fixo a tesis, o traballo final da súa carreira, sobre a influencia do alcohol na interpretación. Entón, el ten unha publicación, o ten todo. Podo poñer un exemplo moi simpático. Nos explicaba, e hai un momento que le decía, non, porque o xesto pos non sei que, ou pre, e entón, claro, nos vimos esas actitudes todas, pero o pos é cando lle digo, Ignacio, eso que me estás dicindo, joder, sí, claro que bien eso, e o pre sería aquí lo que me estabas dicindo, pero son esas actitudes e de posturas e do aparato fonador e tal, pero todo eso técnicamente para empaparte e despois olvidando para que psicolóxicamente esas directrices non te obliguen a levar un personaxe técnicamente, porque unha cousa moi bonita que eu non dou explicado aínda hoxe en día é a diferencia entre esmorga e borracheira, non? Sí. E entre o que é un esmorgante, é dicir, non son borrachos, e eu a veces falando digo, non, a borrachera é accidental e a esmorga non, é casi unha forma de vida, e entón non tes que notar, non é unha película de borrachos. Esa é a grande dificultad. Se fixéramos de borrachos, sería un desastre. Dende os andares ata a relación entre eles, todo. Movimento que é a vehemencia que ten esta xente no seu medio natural, pero non ten que ver coa borrachera. No, eu sempre me preguntan que significa a esmorga. Digo, mira, eu para contestar a iso fixen unha película. Boa resposta. Creo que e non sei se a respondín, Nos fixeron unha crítica moi bonita nun blog de cine, non me acordo como se chama, Juan Piñeiro, algo así, Julio Piñeiro, que titula The After no Inferno. Está ben, é dicir, conecta co que é unha esmorga de 24 horas. Cando un fai un pase e un amigo persoal de Blanco Amor lle comenta ao director,
Eduardo estaría moi orgulloso desta película, desta Esmorga e deste Ourense. Que se lle pasa por la cabeza a Ignacio Vilar? Bueno, que non se me pasa nada por a cabeza, que me emociona, entonces a emoción, várgate. Sí, para mí que me digan eso, para mí foi unha das... O sea, é o que levas 4 anos intentando, porque cando eu pensei neste proxecto dixen, porque todos os galegos e galegas teñen a novela Claro, aí, non? claro. Pero cando escoiten eso, a verdade é que Pagou a pena estes 4 anos, non pode pensar eso, Ignacio? Pagou moitísimo, que non está pasando, e o que non está pasando neste momento, vendo a reacción da xente que está vendo a película e os pases privados que estamos facendo, sí que merece a pena, é algo, eso é o bo do cine, é algo extraordinario. Non sei. É moi bonito porque Claro. Ignacio sabía e eu tamén lle tiña medo cando me chamou definitivamente, que eu pasei un casting como todo Kiski para ese personaxe, pero eu tamén lle tiña moito medo. E realmente traballamos moito coa novela para reproducir esa atmósfera, pero tamén sabíamos e sabemos que non te podes justificar porque se pareza á novela, non? Entón hai un término medio entre unha obra que creas que ten que ter vida propia, pero coa fidelidade hacia unha atmósfera real do pai da criatura que é a novela, non? E hai unha frase moi bonita dese rapaz tamén ao final que di que esta película bebe, pero non vive da Esmorga. Claro, porque falas de medo, Morris, porque é un reto tamén para vos, non? Poñerse diante dese texto, conseguir esa atmósfera como actores e tamén o que dicía Ignacio como director, non? Pero para a xente que coñece tamén pois a cultura, a literatura galega como vos, eso ten que ser tamén como un reto, pero non te podes quedar no sentimentalismo, claro, ni intentar justificarte, no, é que a novela é o que di, entón eu fago isto. Tens que facer unha obra nova audiovisual e que este nese punto intermedio, non? Claro. Sí, para min eu fago cine de autor, non? Eu fago unha visión miña da Esmorga, o sea, unha visión personal, respetando moito ao pai da criatura, que é Eduardo Blanco Mora e a súa novela, non? Sí. Pero é unha visión miña personal, porque eu creo que Eduardo fixo a súa novela e eu fago a miña película, non? Eu creo que no momento en que fixen miña novela é cando xa estaba bastante seguro o que quería, non? Que senón non a faría, Claro. E por iso decidín facela. Cando leín a novela unha vez, depois volvín a leer, dixen, vou a facer esta película, pero primeiro vou a releela, non? E de pronto de pronto me veu como empezaría a película, como remataría, Que bo. que ademais iso se conservou, e joe, pero son imaxes que eu vivín na miña infancia. Que bo. Ignacio, o director que desplazou a unha película americana en Ourense con Pradolongo nestes tempos de crise, cine galego, cine de galegos e con textos tamén galegos, conseguindo eso con Pradolongo, tamén emocionándonos con Vilamor. A verdade é que seguir apostando polo cine, supoño que nestes tempos é complicado, eso tamén dende o noso punto de vista ten que resaltarse, ten que destacarse, non? Sí, é complicado, pero bueno, non sei que nos está pasando ca Esmorga, que isto nunca pensei ni Pradolongo en Vilamor. Estamos en todos os cines prácticamente de Galicia. Aquí o temos. Aquí o temos. En Ourense, en Pontevella e aquí en Vigo, en Gran Vía, Praza Elíptica, Multicines Norte, non? Despois Santiago, a Coruña... Ignacio, se mo permites, deu, non por xudgar as pelis anteriores que tamén me encantan e o seu estilo, pero el, na súa forma de facer cine, deu un salto, non para millor ou para peor, que non debo xudgalo eu, pero é un salto na súa narrativa increíble. E a el xa lle comentou moita xente e lle di, bueno, pero como fixeches as anteriores se podes facer esta, ou se faz esta, como fixeches as anteriores? Non sei o que lle pasou, mellor tamén o aduciu Eduardo, pero vamos, sí, é outro concepto, outra profundidade, outra forma de contar, outra, é como se nacese un novo Ignacio, non sei. Naceu un novo Ignacio. Eu aí non me podo... No, eu cando pensei en facer esta película, a ver, o cine é un oficio que te tens que ir aprendendo, non? Esta é a miña quinta longametraxe. E
Entón, a min, cando collo unha historia, é a historia que me marca, non eu, non? Ten que ser a historia. Entonces, cando leín esta historia, dixen, vou a facer a película, de pronto sentín que non xa, o sea, todo o que fixera non sirve para nada. O sea, cando me enfrentei a esta película, ia totalmente espido. O sea, sabes, como se volveras outra vez a empezar o colexio, o sea, sí, que iso produceche unha angustia porque non sabes por onde vas, tens que aprender a camiñar, claro, totalmente, sí. Renovei moito, casi prácticamente todo o equipo técnico, nas anteriores películas, porque era facer, o sea, contar unha historia de outra forma. Claro, que eu non falo de que sexa mellor ou peor. É unha ruptura total pola forma en que a contas. Sí. Aquí hai moito traballo, porque para chegar a Ourense, Vigo, A Coruña, Santiago, Lugo, Pontevedra, Narón Ferrol, Carballo, Vilagarcía, Monforte de Lemos, Ribeira, El Leiro en Ourense, en Vigo, repito, Gran Vía, Praza Elíptica e Multicines, o 21. Isto aquí hai moito traballo tamén que ese traballo oscuro, non? Cando antes facíamos o símil futbolística metáfora, ese volante tapón que corta, que non é o mediático, aquí tamén hai moitísimo traballo do teu equipo para conseguir isto. Sí, sí, eso... Sí, a verdade que é impresionante. É a primeira vez que o cine galego, rodado en galego, entra en cines de multinacionales norteamericanas como As Cancelas de Santiago, Marineda City. Bueno, penso que o noso cine ten que estar na gran pantalla, porque é unha forma de vernos reflectidos, ¿no? Que o cine ten esa maxia, ¿no? De intentar amar o noso, amarnos a nós mesmo, que o que somos, non? O noso idioma, a nosa cultura, as nosas paisaxes. O cine é un instrumento moi potente para iso, pero ademais para que nos coñezan no mundo, porque eu creo que temos moitas cousas que ensinar, a forma de entender a vida, ni mellor ni peor que os demais, pero temos unha forma moi interesante que os demais de outros países debían coñecer, non? Pois estar no cine significa que nos coñecerán tamén no mundo, non? O que pedimos é que agora, pois, o primer fin de semana temos que encher as salas. Ese sería moi importante porque aí abrimos un camiño grande, porque e o cine non só é contar historias, sino tamén dá cantidad de posto de traballo. A Esmorga, durante 3 meses, en donde rodábamos hotéis, comidas, cantidad, non? Era unha película de época, decorados, que é o cine é unha riqueza moi importante para un país. Creo que agora son os galegos e as galegas que teñen que ir a ver esa película, que ademais agora non só por apoiar o cine galego, sino penso que como estamos comprobando nos nosos pases, van a vivir unha experiencia. Sí, eu recomendaría, por exemplo, que visen esta película, porque xa vin moitas veces en pases, que normalmente uno non fago, como actor. O que pasa é que a forma de Ignacio, xa che digo, que cambiou tamén a miña forma de ser con respecto que son máis distantes normalmente, pero realmente eu recomendaría moitísimo que avise a xente, porque a través da Esmorga a xente vai descubrir un pouco máis como somos. O sea, isto cuenta unha secuencia de 24 horas de 3 personaxes, pero é dicir, alguén que non estuvese empapado en quenes somos e como actuamos e como pensamos e como resolvemos certos conflictos nesta parte, nesta esquina verde, aí o van a ver claro, con respecto incluso se fixo outra película que foi A Parranda, pero que non tiña nada que ver. Pero eu creo que é unha situación límite a Esmorga, pero sirve para que un se coñeza máis a sí mesmo. Director, unha pregunta agora que non nos escoita Antonio Durán Morris. Para min un dos grandes da interpretación en Galicia, porque non se prodiga máis no mundo do cine, sendo un dos grandes para min da interpretación que temos. Agora que non nos escoita, Pois non sei, iso será culpa da industria que temos, eu creo que sobre todo da industria, non? Que non sei. Non, e miña tamén, que escoitei algo. Bueno, vale. Miña tamén, porque eu me acomodei moito. Oye, eu levo 30 anos vivindo disto e do teatro e da televisión. Eu sempre digo o mismo, digo,
Si, home, si, a televisión che dá oficio e o malo é non poder compaxinalo todo, e houve unha época que parecía que se facías tele, os directores xa non te... Pero que, realmente eu me fago a pregunta, se eu non chego a facer televisión, o mellor non estaba ni siquiera como actor nesta profesión, porque é moi duro, decir, e conozco moitos compañeiros que van e veñen. Eso mismo me pasou con Manqui, que sempre estábamos xuntos, e eu sempre tuve en tanto traballo aquí que realmente tamén é culpa miña de non romper ás veces e probar outras cousas ou insistir noutras historias, sabes? No, e depois eu digo, eu como director colles presuicios de, sabes, un actor ou actriz que este moito en televisión, pois pode marcarche o teu personaxe, non? Porque a xente dice, mira, ese non sei en que, non? A verdade é que esta película tamén me serviu para quitar ese presuicio que me axudou Morris neste caso, non? Porque penso que non é incompatible, o sea, que si faz que eu podo dicilo, Morris nesta película é algo impresionante, o que fai co Milones. Entón, descubrir que cando se logra transmitir un gran personaxe que non é incompatible con facer televisión. Sabes que pasa? Que aquí en Galicia temos pouco cine, ainda temos que ter moito máis, e sí que hai moita televisión. E eu defendo, un actor é actor coa edade e cando manexas as tres linguaxes, que é a dramática encima do escenario, televisiva que che dá oficio e a artística que che dá a profundidade minuciosa do cine. E así son os americanos, e así son todos os actores, pero claro, teñen todas as oportunidades. Aquí está en desventaxa o cine, e tamén o sigue estando o teatro. Entón, nos vamos bebendo, pero non hai tantas oportunidades como para combinarlo todo, e de aí ven o problema. Pois o 21 de novembro, a Esmorga, en Vigo, vai estar tamén esa estrea que estamos desexando xa que chegue o 21 o venres, pero antes, en Ourense, Festival Internacional de Cine de Ourense, un dos máis importantes, este sábado, non, director? O 15, aí vai a ter xa, este sábado, fai agora Ignacio Vilar así, xa este sábado, este sábado, e o vindeiro venres xa toca pois defender esta película nas salas de cine, así que boa parte do éxito de Asmorga depende de vos, depende dos ointes de Radio Vigo, dos televidentes de Localia, así que acudir a ver esta película. Director, actor, moitísimas grazas por estar con nos, moita M para Esmorga, para esta película. Moitísimas gracias. Vamos a ir cerrando este tiempo de Vigo y por hoy, esta entrevista, y nada, volvemos en la radio en un par de minutos. Hasta ahora.